que estiveron a investigar sobre a pirámide da vida. Imos a escoitalos, un forte aplauso! Buen día, familia. Benvidos a nosa gala benéfica. Todos estes queremos intentar salvar a nosa mascota, a vaquiña mariña. Os nenos de cuarto A queremos presentarvos o noso traballo sobre as cadeas alimentarias, unhas das grandes causas da extinción de varios animais. Iso vos pensara que comezar explicando que son as cadeas alimentarias. As cadeas alimentarias mostran as dependencias entre seres vivos para obter alimento. As plantas son o primeiro eslabón destas cadeas. No do extremo central superdepredador. Unha cadea alimentaria, as plantas son productoras por características dos animais producen os seus propios alimentos. Os animais dunha cadea alimentaria son consumidores, porque a diferenza das plantas non poden fabricar o seu propio alimento. As cadeas alimentarias teñen varios eslabóns. Nivel 1, productores. Son organismos acuáticos vivos chamados fitoplancton e zooplancton. Nivel 2. Consumidores secundarios. Son os crustáceos e os moluscos que comen fitoplancton e zooplancton. Nivel 3, consumidores terciarios. Son peixes pequenos que comen os crustáceos e moluscos. Nivel 4, superdepredadores. Son peixes grandes devorados por outros máis grandes. Factores que afectan as cadeas alimentarias, tormentas, deforestación, inundación, cambios de temperatura, contaminación, sobrepesca, incendios forestales. A desaparición dos seres vivos que constitúen un eslabón da cadea supón graves consecuencias para o resto dos seres vivos que conviven nese ecosistema. Os seres vivos que se sitúan nos siguientes niveis tamén desaparecen. Ao quedarse extintos, producirase unha superpoboación a nivel anterior, xa que non existe o seu depredador. Por iso é moi importante a conservación de todos os animais en excepción. Nós defendemos as vaquiñas mariñas, que quedan moi pouquiños exemplares, pero non perdan este sorriso, que entre todos podemos facer un mundo mellor. Preparado o seu mellor sorriso para gozar desta atracción titulada Su Sonrisa. No se puede.